vai a facer moito ruido. Ben, vamos a ver. Sodes os primeiros no estreno da nosa obra de teatro, para que vexades que importantes sodes a comunidade de pequenos e pequenas do Colexio Heroínas de Salbra. Un aplauso! Ben, ahora sí, eu xa sei que vos portades genial, porque eu cando vou a sustituir abaixo, sempre veño para arriba aos maiores e lle digo: pórtanse moitísimo millor os da comunidade de pequenos e pequenas que os de maiores. Entón, eu xa sei, xa están a falar, e vos estades todos caladillos. Entón, sei que vos ides a portar tan ben, que ao final non sei se vamos a ter que dar un aplauso a vos en vez dos actores e actrices. Entón, sí que é moi importante, chicos e chicas, é moi importante o silencio. Vale? Por qué? Porque, claro, hai actores que teñen unha voz moi potente, actrices, hai outros que temos así máis finiño, non é o meu caso, que teño un xarrón, pero sí que é verdad que non todo o mundo chega á mesma potencia de voz. Vale? Aquí somos moitos, hai ruidiño de fora, entón é importantísimo o silencio. Como el ruido de H no hay ruido. Efectivamente, como H, vamos a ser todos como H, muditos, e solo miramos, e nos podemos reír si é que nos fai gracia, vale? O como unha estatua. Entonces, ¿estamos preparados e preparadas? Sí? Vale, pois eu creo, eu creo que xa pode empezar. Entonces, desde a comunidade de maiores, Mixto F vos vai a representar unha obra de teatro que é moi parecida ao que temos no día a día, porque se intitula Menuda clase. É que eu non entendo. Que o que non entendo? Pois que todo xunto se escriba separado e separado
Deixa de pensar niso, tía. Vais estoupar a cabeza. Pensa noutra cousa, anda. Mestra, teño unha dúbida. A ver, logo se che pode ampliar. Sergio, cal é esa dúbida? En castelán, ayer escríbese con H. Non, Sergio, non. Escríbese sen H. E hoy escríbese con H. Hoy sí, Sergio. Hoy escríbese con H. Pero logo, como pode cambiar tanto dun día para outro? Que tropa, señor! Que tropa! Como vai facer para desasnalos? Agora imos facer unhas actividades na guitarra. Ti, Andrés, sal encerado e escribe 3 palabras graves. Pero, señora mestra, está vostede segura de que quere eso? Claro, escriba agora mesmo 3 palabras graves. 10 palabras graves. E non me vai castigar. Como te vou castigar? É máis, se se escribes ben, vouche poñer un 6. Un 6. Vai me poñer un 6 por escribir 3 palabras graves? E se escribo 7 ou 8... Vai me poñer un 10? Veña, deixese de ler e se escriba. Merda, cagar, puñeta. Pero que escribiu vostede? Palabras graves. Séntate, anda, séntate. Pero será que non me entenden o que me explico? Bueno, a mestra non me sabe. Mandas escribir 3 palabras graves e logo viñeche. E iso que as que escribiches non eran moi graves. Se echamos a ideu, que dun mes en recreo. Bueno, agora toca repasar o mapa. Ti, Iván, ponte diante do mapa e sinala os puntos cardinais. O mapa... Bueno, señora profesor. Señora profesor. Pero logo, que fai vostede? É que perdí, intento atopar os puntos cardinais, pero perdí o norte. Perdiche o norte. E como pensas atopalo? Vostede dice que o brazo dereito sabe onde está o sol, así que xa está. Este, oeste, norte, sur. Pero vamos a ver. Vostede non sabe onde queda o seu pobo? Ao norte, sur, leste ou oeste? Onde queda o seu pobo? Pois o meu pobo está onde estivo sempre. Perdone que lle interrumpa, señora mestra, pero que teño que averiguar se é certo o que conta meu fillo. Bueno, non é unha maneira moi adecuada de entrar, pero teño curiosidade por saber que lle conta o seu fillo. O meu fillo dime que lle fai vostede a él as preguntas máis difíciles porque lle ten manía. Pero, muller, iso non é verdade. Mire, precisamente agora estaba lle preguntando ao Leonardo. Quere vostede mesma comprobar as preguntas que lles fago? Claro que quero, a iso vin. A ver, Iván, non te poñas nervoso e contesta. Cantas son 2 e 2? Un mes, mamá, sorpresa. A ver, a pregunta tampouco é tan complicada. Ademais, teño que comunicarlle que no último exame que fixemos, o seu fillo copiou de Sergio. E como sabe vostede que copiou de Sergio e non foi ao revés? Porque Sergio, na pregunta número 3, escribe: esta non a sei. E o seu fillo puxo: eu tampouco. Que lle parece? Convéncese vostede. Ademais, nun exame que fixemos hai pouco, había unha pregunta que dicía: coñece vostede o nome de algunha comunidade autónoma? E sabe que respondeu o seu fillo? Quere que lle diga? Respondeu: coñezo. Só coñezo. Ai, que vergoña, que ridículo máis grande me estás facendo pasar. Tes que fixarte máis. Bueno, xa pasou. Sigo preguntando. A ver, Andrés, que é un polígono? Pois creo que é un home que ten varias mulleres. Se ten 5, chamase pentágono. Se ten 6, hexágono. Para! Mesturaches todo! Un home que ten varias mulleres chamase polígamo. Da igual que teña 3 ou 4 ou 6, chamase polígamo e listo. Eu preguntei que era un polígono. Ah!
policía moi grande. Ande, ande, como hai un policía. Imos cambiar de materia. Agora toca a religión. Ti, Brais, recordas como morreu Xudas? Xa sei, morreu de anxinas. Bueno, eu xa non sei se rir. A ver, logo, algo máis fácil aínda, tamén de religión. Ti, Sergio, xa sabes que Deus está en todas partes. Dime logo cantos deuses hai. Pois hai 3. Un no ceo, un na terra e outro no mar. Pero como vai haber 3 deuses? Séntate, anda. Tienes que haber visto que hai un. Si, ó. Dicen que había 3 e parecenonlle poucos. Estou segura de que Juan, que sempre está moi atento na clase, vai saber responder correctamente a esta pregunta. Dígame o nome de 2 animais polares. Esta seina, a osa maior e a osa menor. Pero debe de ser que estás nervoso para fallar esta pregunta tan fácil. Eu sei que ti és un dos mellores alumnos, traballador e inteligente. Podes formular outra pregunta, aínda máis fácil que a anterior, que estás seguro que non a fallas. Dime que é un paso de cebra. Esta é fácil. Un paso de cebra é un sitio por onde pasan as cebras. A ver, tía, a ti dáxeche moi ben as matemáticas. Imos falar de... Non se di símbolos, dice símbolos. Bolos. A ver, Antía, que significa isto? Pois... Significa res... Responde. Non, tens que responder ti. A ver, significa res... Respirar. Eu son a que case non respira. Resta, significa resta. E este, que significa este? Ai, ese seino, que hai que rezar. Si, ti vas ter que rezar moito para poder aprobar. Este é o signo da suma. Pois a miña avó, cando ve ese signo, santíguase ou reza. A ver, que saia María. Pero María non está. Ai, é verdade. Bueno, pois que salga Andrés. Escribe no encerado a diferenza entre ovíparo e vivíparo. Son diferentes en que unha leva ovi e outra vivi. Esta sóbela, Bueno, temos que relaxarnos. Sobre todo, imos facer algo que sei que vos gusta moito. Imos coa música! A ver, ti, Sergio, tócame algo. Como dice? Que me toques algo. Sí, que Pois tocarlle, como me mandou. pero que toques un instrumento, non a mí. Ai, calla. Estoy deseando que llegue el recreo, mi cabeza basta ya de tantos dictados y tantos copiados y de tantas cuentas de multiplicar. Estoy deseando que llegue el recreo, porque ya no puedo más. Necesito aire, encima tengo hambre, a ver si suena el timbre ya.
viendo tantas cuentas de multiplicar. Estoy deseando que llegue el recreo, porque ya no puedo más. Necesito aire y no tengo hambre, a ver si suena el timbre ya. Ring, ring, es la hora del recreo, cómete el bocata que te espera tu mamá. Ring, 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 en la clase no me quedo, vamos a jugar. Anda. Ring, ring, es la hora del recreo, cómete el bocata que te espera tu mamá. Ring, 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 en la clase no me quedo, vamos todos a jugar. Ring, ring, es la hora del recreo, cómete el bocata que te espera tu mamá. Ring, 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 en la clase no me quedo, vamos todos a jugar. Vamos todos a jugar. Vamos todos a jugar. Bueno, despois desta preciosa actuación, para seguir con algo relaxante, imos falar do que vos gustaría ser cando sexades maiores. A ver, ti, Brais, a que te gustaría dedicarte cando sexes maior? Eu vou ser fontaneiro, vivirei aquí en Galicia e irei traballar ao Coruña ou Lugo, ou máis longe todavía. Que raro es ti, o normal é que traballes onde vivas ou cerca. Non, eu quero vivir longe do traballo, porque cando hai algunha avería na casa dos meus avós que viven en Sirves, o fontaneiro que lles cobra o desplazamento. E se teño que ir a Coruña ou Lugo, vou cobrar moitísimo. Ben pensado, Brais, ben pensado. Pero logo non vai haber fontaneiros en Coruña ou Lugo. Por que te han chamar a ti? Non, estamos como a min? Non. E ti, que vai ser cando sexas maior? Eu vou ser carniceira, que as chuletas xa sei facer. Ai, sí, é logo onde aprendiches. Aquí, na escola. A ver, Martín, dime. Eu vou ser mestre, como vostede, de un pai que teñen boa paga, que están sempre de vacacións e que o traballo non os nota. Ah, iso di teu pai, Pois dille, da miña parte, que non me pagan moito polo traballiño que me dá desemburrarvos. Que as vacacións fanme boa falta para a miña saúde mental. En canto ao traballo, bueno, imos deixalo. Que matar non mata, pero fai enfermar. Bueno, por eso xa estivo ben. Vou formular a última pregunta. Juan, quen escribiu El Quijote? Eu non fun. Eu non fun. Mestra, se el di que non foi, non lle riña. Ai, Dios mío, isto non pode estar pasando. Sergio, vai chamar a señora directora, por favor. Que corre, dona Ana? Ai, señora directora, grazas a Deus que chegou. Mire, eu non sei que lles pasará a estes nenos. Eu non sei se estarán meigados ou algo. Resulta que lle pregunto a Juan quen escribiu o Quijote e dime que el non foi. E por riba, o seu amigo Iván di que se el di que non foi, que non foi, que el nunca minte. Estarei volvéndome tú. É que non sei que pensar. Mandei a chamar para dese vostede aclaro o que está a pasar aquí. A ver, dona Ana, eu tamén coñezo a Juan e sei que é un neno moi boa familia. Así que se el di que non foi, pois non foi. Vou chamar a Garda Civil e de seguida encontraremos a quen escribiu o libro este. Hola, Garda Civil. Veño agora mesmo ao colexio municipal. Estou moi grave. Xa estou aquí, xera mestra. Vim moi rápido. Díxeme que era moi urgente. Vostede non se preocupe que imos entre partecida a que escribiu ese libro. Todas as saídas están bloqueadas. Bos días. Soy a inspectora de educación. Viña a realizar unha visita cun garda civil que se lle moi apresurado. Ocorre algo grave. Ai, señor inspectora, menos mal que chegou vostede. Resulta que pregunto quen escribiu o Quijote e os alumnos responden que eles non poden. E a señora directora mandou chamar a Garda Civil para averiguar quen escribirá o libro.
A lo mejor vuestra profesora no os ha explicado bien que El Quijote es un libro muy importante de la literatura española. Es que claro, hay que explicar bien. Mire, doña Ana, yo creo que a usted le está llegando la hora de jubilarse. Ya tiene unos añitos y hay que dejar paso a las nuevas generaciones. Precisamente traigo aquí los papeles por si quiere acogerse a la jubilación anticipada. Y desde luego yo se la conozco. Ay, por cierto, niños, el libro del que hablamos, El Quijote, lo ha escrito la gran Rosalía de Castro. Sí, traigo os papéis. Onde hai que firmar? Eu vou a miña casa a descansar porque o ensino moito está cambiando.